Mira unha cousa, ti sabes quen é Lorenzo? Sóname, pero non. Non, que a quen se lle chama Lorenzo? Ah, xa, home. A quen? Al sol le llama Lorenzo, la luna Catalina. Cuando Lorenzo se acuesta, Catalina se levanta. Ah, pois esa non sabía eu. Ai, xa, la ves? É ben como nunca me conta esas cousas lá. Porque non? Ti traballa, miña filla. Sei que hai moita xente que lle chama Lorenzo, pero non sabía o conto que me acaba de contar mi madre, porque este é novo. Pero bueno, neste caso Lorenzo é un home que pensa que o níspero que plantín que debeu morrer. E díxome, pódelo enseñar, que teño curiosidade por saber si lle vai ben. Pero non se vai de maravilla. Vai de maravilla, pero Cal é isto? vou enseñar aquel que plantín o outro día. Pero Porque vai. Lorenzo pensa que o Non vai níspero que non vai ben. Mirade para aquí, que cousa fermosa. Mellor imposible, Mirade que cousa. Esta botou follas novas, botou brotes novos, isto todo é novo. Está moi chulo. Vale, miña filla, pois Bueno, así. vou traballar. Si, vai traballar.